A paisaxe que vemos cada día ás veces parece algo tan normal, tan dado, pero de que está feita realmente? Cal é a súa esencia? Pois mirade, hoxe imos facer algo interesante. Imos desglosala peza a peza e para facelo, que mellor que tomar como exemplo o caso único de Galicia. Entón, por onde empezamos? Pois pola pregunta do millón, a que nos vai guiar en todo isto. Que fai que unha paisaxe sexa, pois, como é? Cales son eses ingredientes que se mesturan para crear o que temos diante dos ollos? Claro, para empezar, hai que ter as cosas claras. A ver, que é exactamente unha paisaxe? Porque non é só unha foto bonita para as redes sociais, Non, unha paisaxe é todo. É a suma de absolutamente todo o que se ve nun lugar. O que puxo aí a natureza e o que puxemos nós, os humanos. E é precisamente esa mestula a que lle dá a cada sitio o seu toque, o seu aspecto único. Iso que o fai especial. E aquí xa temos a primeira gran separación, a máis básica de todas. Pensa ben, por un lado está a paisaxe natural, ou seja, aquela que está feita só, e digo só, por elementos da natureza. Un exemplo perfecto, as fragas do Ume, unha maravilla. E no outro extremo temos a paisaxe humanizada, que é, pois, todo aquilo que foi modificado ou directamente construído por nós. O exemplo non podería ser máis claro, a Ponte de Rande. Aínda que, sendo sinceros, a maioría das paisaxes que vemos a diario son un mix, unha combinación das dúas cousas. Vale, entón, se queremos desconstruir isto, imos empezar polos cimentos, polo que estaba primeiro. Imos falar dos componentes básicos, dos bloques de construcción que ya estaban aí antes de que nos chegáramos. Falemos dos elementos naturais. E cal é a base de todo, o lenzo en branco sobre o que se debuxa a paisaxe? Pois o relevo. Non é máis que iso, a forma que ten a superficie da terra, si é montañosa, si é máis ben plana, si ten outeiros, parece algo sinxelo, pero ollo, esta forma básica o condiciona absolutamente todo, dende por onde van ir os ríos ata que tipo de plantas van medrar. Se pensamos no interior, este relevo, colle un montón de formas. Podemos atopar grandes elevacións, montañas como a Serra da Manzaneda. Tamén temos as correntes de auga, como o noso Miño, que van esculpindo a terra ao seu paso. E claro, dependendo dese relevo, pois nacen bosques que parecen sacados dun conto, como as fragas do Eume, ou eses prados tan verdes perfectos para o gando que podemos ver no Courel. Pero, e se nos achegamos á costa? Ai, aí a cousa cambia. As pezas do puzzle son outras. A terra métese no mar, con forza, formando un cabo como o de Ortegal. Ou case se deixa abrazar pola auga, converténdose nunha península, como a do Morrazo. Cando a auga a rodea por completo, pois temos unha illa, como a maravillosa illa de Ons. E a propia beira do mar pode ser de arrea suave, como na Praia das Catedrais, ou unha parede de roxa espectacular, como son os cantís da Costa da Morte. Vaya contraste. Pero ollo, que todo isto non é só para que quede bonito, Estes elementos non están aí de adorno, non, interactúan entre eles, están conectados. Por exemplo, a forma que ten o relevo e a orientación da costa, iso afecta directamente o clima local. Pensade nas nosas rías, non son unha postal preciosa, crean uns microclimas que son perfectos para certas cousas, como o cultivo do mexillón ou da pataca. Así que sí, ao final a xeografía acaba definindo a economía. Moi ben, xa vimos a parte da natureza. Pero, e nós? Que pasa con nós? Imos agora coa outra metade da ecuación. Vexamos como a nosa pegada, a pegada humana, transforma todo ese lenzo natural. E as nosas creacións son de todo tipo, a verdade. Levantamos vilas e cidades para vivir, como Viveiro, trazamos estradas para conectar eses lugares, como a A6, e construímos pontes espectaculares, como a de Rande, para salvar obstáculos. Pero non só construímos, tamén transformamos a terra para producir. Pensemos nas granxas leiteiras de Lugo, nas canteiras de granito da Costa da Morte, ou neses campos de millo que tinxen de amarelo tantas zonas da Coruña. Claro que todo isto ten as súas consecuencias, non é gratis. Cada cousa que facemos, cada modificación, afecta aos procesos da naturaleza. Afecta ao ciclo da auga, a erosión do solo, a vida animal e vexetal de cada lugar. E por iso mesmo, é tan importante falar de planificación sostible, e que é absolutamente clave se queremos conservar a paisaxe que temos. Vale, xa temos as pezas sobre a mesa, as naturais por un lado, as humanas polo outro. E agora que? Pois agora ven o bo. Imos xuntalas todas para intentar entender de verdade como é a paisaxe galega, con toda a súa complexidade e, por que non dicilo, a súa beleza. A ver, para entender ben Galicia, ás veces axuda a lonxar un pouco o zoom e ver o mapa enteiro. A Península Ibérica ten no seu centro esa gran meseta rodeada de cordilleiras.
E onde estamos nós? Pois aí, na esquina noroeste. Galicia forma o que se coñece como o macizo galaico. Somos como unha peza un pouco aparte desa estructura central, e eso xa nos fai diferente. Que agora sí volvemos a facer zoom, achegámonos, e aí é onde se ve a complexidade. A base é ese macizo galaico do que falábamos, pero logo temos as serras orientais facendo de fronteira natural, temos chairas no interior, vales fondos que cortan a terra e, por suposto, o noso selo de identidade, as rías, as altas arriba e as baixas no este. Ao final somos iso, unha combinación brutal de montaña e mar. E aquí é onde todo encaixa, vedes? É o exemplo perfecto de como o relevo e o clima van collidos da man. Temos este relevo tan particular e por riba un clima atlántico, con chuvia, moita chuvia. Cal é o resultado? Pois o verde, o famoso verde de Galicia. Esta combinación é a que permite que teñamos eses bosques de folla caduca, de carballos e castiñeros, eses prados dun verde que case doe aos ollos, e tamén unha agricultura moi potente en algunhas zonas costeiras. Pero claro, coñecer todo isto, entendelo, tamén implica unha cousa moi importante, responsabilidade. Non vale só con admiralo. Así que imos dedicar a última parte a pensar en como podemos cuidar todo isto para que siga aí no futuro. E a protección non é algo abstracto, Comeza con pasos moi concretos. Primeiro, non contaminar, ni a agua dos ríos, ni o aire, ni a terra. Parece obvio, pero é fundamental. Segundo, coidar os nosos bosques. Iso significa frear a deforestación e xestionalos con sentidiño. E terceiro, usar os recursos con cabeza. Deter a sobreexplotación da auga, dos minerais, en definitiva, usalos de forma sosteble. E a boa noticia é que en Galicia temos exemplos fantásticos deste cuidado. Espazos como o Parque Nacional das Illas Atlánticas, que inclúe as Cies, Ons e máis, ou o Parque Natural das Fragas do Eume, son auténticas xollas. Son tesouros naturais que teñen unha protección especial para asegurar que non nos perdamos. E por que se fai todo este esforzo? Eso porque son bonitos? Pois non. É que estes espacios protexidos son literalmente esenciais. Son vitais para manter a biodiversidade, para regular o clima, non só o de aquí, sino o global, para evitar a erosión e, por suposto, para protexer especies que están en perigo. O seu valor, vai moitísimo máis alado que se ve a simple vista. E chegamos ao final. E para rematar, gustaríame deixar unha pregunta no aire para que cada quen pense. Despois de ver todas estas pezas, de desglosar a paisaxe, que elemento, sexa natural ou humano, define mellor a paisaxe do lugar onde vivimos? É un río, unha montaña, quizáis un edificio antigo ou unha ponte moderna? Pararse a pensar niso é, quizáis, o primeiro paso para empezar a entender e valorar de verdade o que nos rodea. Moitas gracias por acompañarnos nesta pequena viaxe.